Santo Mestre don Xesús Alonso Monteros e o alcalde de Amoeiro, representante da Diputación amigo Aurelio, a todos os que hoxe nos acompañades para presentar, como xa dixeron as voces que me precederon, a segunda edición dun premio que queremos que chegue a quen don Ramón Antero Pedrago dedicou parte do seu da súa actividade docente, foi catedrático, profesor de instituto, e foi, tal un xeito tamén, un dos grandes educadores, por decirlo así, de xeracións e xeracións de galegos e galegas, que en momentos que non había tanta información como tedes hoxe, eu sempre digo, tedes vos máis información hoxe nun teléfono móvil que tiña Otero Pedrallo, a Enciclopedia Británica e na Larús xuntas, pois chegamos á súa obra e aos seus coñecementos ou a parte dela de man dos nosos profesores de instituto, dos nosos profesores da universidade, como foi o meu caso, que tive o privilexio de ser alumno de Xesús Alonso Montero, e que na súa obra, como poden ser os arredores de sí, peregrinaxes, a historia de Galicia, a inmensa obra dun home inmenso como é Otero Pedrallo, atopamos unha fonte que de forma inclemente foi regando os nosos campos onde aí, pois, onde floreceron os coñecementos que hoxe posuímos.